Son Almudena, a miña marca é de nada interiores, a miña andadura no interiorismo comezou xa dende pequena, porque, bueno, na miña casa viviuse o tema da construción de sempre, porque o meu pai é albañil, e entón, bueno, todo o tema da construción, bueno, aplicado tamén o interiorismo, e entón, pois aí eu me empapeime de todo eso na miña infancia, ainda que despois, bueno, pois intentei outro tipo de estudios máis técnicos, ao final finse diseño de interiores e arquitectura efémera, porque era o que máis me gustaba de cara a realizar o tema do interiorismo e da creatividade. O meu nombre é Bea Barril, da marca Espacio B. Estou especializada en interiorismo e escaparatismo. Todo o meu bagaje profesional está relacionado co mundo do deseño. Teño máis de 20 anos de experiencia no sector e, bueno, de uns anos para aquí volvín a emprender pola miña conta e, xunto con Almudena, facemos diferentes proxectos de colaboración. Temos o selo as dúas de Artesanía de Galicia como escaparatistas e, de alguma maneira, nos apetecía moito facer un proxecto para dar visibilidade ao tecido empresarial galego e a todo o que é o produto feito en Galicia e feito a man.